Benvidas un día máis a un novo episodio deste podcast Canto Conto. E como non facemos máis que innovar e innovar desta vez, é multivoz, porque é a primeira vez que falo a un tempo con máis dunha persoa. Hoxe estou aquí con nada máis e nada menos que a panadería. Non vos vou dicir quenes son, só vos pido que saludedes, que digades o voso nome. Vou dar paso a esta maravillosa cabeceira. Quenes sodes a panadería? Eu son Noelia Castro. Areta Volado. Ailen Kendelman. E imos coa cabeceira. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez. Bueno, que tal? Moi ben. Tendo en conta que estamos na nosa cociña. A ver, entón... moi cómodas. Non tardaches nada en dicilo, Perdón. Bueno, como xa sabedes a xente que adoitades escoitar este podcast, non vou dicir nomes da xente que non, isto é un pouco Bertín Osborne, no? En tu caso, en la mía. E neste caso, pois é en casa lle, así que gracias por acollernos aquí na vosa cociña. Nada, encántame os teus referentes, A entrevista, o sea, que non é entrevista, a conversa vai ir na mesma liña, exactamente. Perfecto. Mujeres e vino. Próximo tema, toros. Non No, por entremos Dios. aí, mellor. Vale. Vale. Nada, estás de ministra de Cultura. Sí, cultura e toros. Pa que me meto nestes xardíns? Madre mía. Bueno, é que ves, é que é o malo de xuntarse coa panadería, acabo metida en xardíns. Pero bueno, vamos ao que vamos, porque é verdad que eu estaba reflexionando con que ia ter unha conversa con vós, coñecémonos xa dende hai moitísimo tempo, pero hai cousas que nunca vos preguntei, ni nunca falei con vós. Eu primeiro quería, a ver, non vamos a empezar nacín no ano, non me fagades isto, pero quería que un pouco cada unha de vós poñades en contexto a vosa orixe, o sea, de quen ves sendo, ti? A ver se son capaz, porque acabo de dormir unha sesta e ainda estou aí como despertando. A ver, eu son de Rosendo e Solina, son meus pais, uns nomes moi... nada, eu nacín en Bellinzona, en Suiza, estiven ali 4 anos. Dato interesante. Sabía falar 3 idiomas, alemán, italiano, español non falaba, galego sí, pero esquecinos, entón nada, agora só falo castelán e galego, que llevamos facer. Que fuerte. Non sei que máis contar, agora vivo en Tameiga, Mos. Eso, ti dá a rúa e todo, para que despois os fans locos vayan a... No, pero non din a rúa. Pero bueno. Xa dixo demais. Camiño da... No. E ti, Areta? Eu son filla de Amparo de Mauro. DNI... Os dous do Porriño. Eu nací no Porriño. Medrei no Porriño, vivín no Porriño ata os 33 anos. Ata acabaches do Porriño. Non, ben co Porriño. Bien, como debe ser, Sí. Como debe ser. E que queres que me diga? Como é o xentilicio do Porriño? Porriñesa. Ah, porriñesa, que fuerte. Mira canto aprendemos contigo. Porriñesa. Ailen Kendelman. Pois eu son filla de Isabel e de Javier. Nacín en Buenos Aires, Argentina. Vivín ali ata os 10 anos e con 10 anos vin pa cá, coa miña nai. Vivimos en Vigo, vivín, non sei, 20 anos en Vigo, unha cousa así. Agora xa mudeime, pero non vou dicir a onde. Eso, porque a veces che van vir aquí Por si Non acaso. podemos dicir, a No, zona, a estamos no comarca. Morraso. Pero- Estamos no Morraso. Onde veranea Feijó, no? Sí, moi preto de Veranea Feijó. Porta de datos. Hasta que idade estiveches en Argentina? Ata os 10 anos. Viste, el acento, lo Viste, perdiste. boluda, te los puedo poner si querés, pero ahora estamos hablando en gallego. Non descartemos que se desvía a cousa en calquera momento. Vale, perfecto, vale. Pois temos aquí 3 personitas que non quero entrar no cliché de entrevista, pero sí que un pouquiño de como nace a panadería, porque nunca vos contei, non vos preguntei isto. Isto xa é algo que quero saber, en que momento nace esta cousa.
E que ao inicio fixemos cousas moi sórdidas. Moi Ti sordo. queres saber todo, en serio? Non sei, é que son legales, polo menos. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Unha piscina, tinta de calamar. É o que podo Que dicir. dices? No. Sí, Estaba areta loquísimas. en, como se chama? Tentaciones. Areta en tentaciones, coa boca chea de tinta de calamar e unha pisciniña destas pequenas. Esa ia ser a nosa primeira obra. Xa Pero ao estou final, vendo. Que era- Estabades empezando a estudiar e os vinistes moi arriba. Mais ben está... rematando de Ela estudiar. rematando e eu empezando na ESAD. Sí. Porque foi onde vos coñecestes. Sí. E non ibades no mesmo curso, nin nada. No, que va. Noelia e eu, 4 anos na mesma clase, pero rematamos nós e Ailén entrou e coincidimos aí nunha lectura dramatizada. Da MIT de Rivadavia. Lectura dramatizada, Son que non é unha drama. italiana, non é o No. mismo, son cousas No. distintas. Uf, que mal estou quedando. Que va. Que guai, que guai. E foi aí, lestedes dramatizadamente Sí, e surgió la conexión. Moita conexión, moita conexión. Demasiada conexión. Moito drama, moita lectura, moita E conexión. Ailén tocaba o violín. Nesa lectura moi dramática, sí. Sí, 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 sí. sí. Cuidado con ese melón, porque Ailén, que será lo que non toque a Ailén? O sea, sendo bien pensados, que será lo que non toque a Ailén? Ten a man moi sueltita. Vou facer un inciso, hoxe vimos de dar un concerto, houve un señor, un espontáneo, que isto era no medio dunha praza, que di, la batería, que non, o sea, non sei, estabas tocando bombo leguano, bombo pero da leguano, igual. La batería moi buena, que bien toca. Bueno, vosotras tamén lo hacéis bien, pero yo que bien toca. Uy, Ailén, non veñas máis que nos quitas o protagonismo. Vaya. Ailén, ademais de actriz, eres música. Sí. De cando en vez. E vos que tal? Pois nós imos aí. Nos disimulamos con Sí, ela. intentamos. No, pero vos facedes moitas cousas tamén, no? E ti tamén fas... No. Non faz cousas gráficas. Fago cousas na As miña cosas. casa. No, eu tamén estudei diseño gráfico e tamén pois fago cousas que teñen que ver con iso. Eu creo que pouco máis. E ti tamén, ti fas moitas cousas. Eu tiven que estudar 3 anos de magisterio para poder ter a habilidade que teño agora, que é asustar as crianzas con moita facilidade. É unha habilidade como a outra calquera. Sí, total. Sí, sí. Crianzas e cans, eh? Iso é cans, sí. Iso é can. Cadeliños, buf. Vos, é dicir, vale, podemos afirmar que sodes 3 personitas que actualmente vivides, o sea, comedes. Que susto. Pensei, nada, asusteime sola. Non pasa nada. Sodes 3 personitas que podemos afirmar que actualmente vivides, comedes do teatro. Sí. Sí, agora mesmo sí. Isto que sona utópico para a xente que nos dedicamos á música, á cultura, ás artes. Ollo, que é o que falo moitas veces con xente, que hai formas e formas de vivir disto, porque sempre parece que vivir disto é estar todo o verán dando 1000 millóns de concertos. Hai xente que non está no verán dando 1000 millóns de bolos e vive disto, porque non todos os camiños son o mesmo camiño. Pero vos actualmente é o voso traballo e o voso sustento. Sí, o 100%. Exactamente, sí. Como é iso? Pois iso é facer moita oficina, carga-descarga, relacións públicas. Nas discotecas. E de cando en vez actuamos. De cando en vez actual. Porque vos, a todo agora, a ver, vou ver se non meto a zoca, que vos coñeza eu, obras de teatro da Panadaría, que son feitas por vos. Guión, bueno, agora podemos entrar en matices, pero o guión é voso, outra cousa é que despois pasen cosas, pues non sei, agora podemos matizar, pero primeira obra que eu vos coñeza, Pam Pam, Sí. Correcto. vale? Isto é unha Resposta prova correcta. Isto é o polígrafo Un de de luxo. 4. Segunda obra, Panamericana. Correcto. 2 minipuntos. Terceira obra, Elisa e Marcela. Correcto. Cuarta obra, As que limpan. Correcto, bravo. Teño a tarxeta platino da Panadaría. Tela. Ben, e eu, señoras, señores, vin as 4. Que non todo o mundo pode dicir o No, mesmo. non todo Teño o mundo. a colección, isto é como cando estas cafeterías que che poñen un sello e cando chegas aos 10 danche un café gratis. Pois eso, estou traballando Telo en café. eso. A ver, por que digo isto? Porque, jova, é que non é meramente, vale, xa ten tela, pero que ademais creades
é dicir, xa non só é o que quero contar, certas ideas que teño, senón que ademais creades todo, vale que despois máis adiante servistes vos de axuda, pero a ver, como é aquí o conto a nivel... A panadaría, que? O sea, creades os vosos guións, por que? Porque queredes contar cousas, non é rollo de, bueno, pois unha obra de, non sei, é dicir, as vosas obras non deixan diferente a ninguén. Indiferente, perdón. Non deixan diferente. Non deixan diferente a ninguén. Sí, eu supoño que buscar... A ver, en Pampán realmente estábamos aterrizando, non? No que era facer teatro, comezou sendo unha peciña de microteatro, é dicir, duraba 15 minutos, Sí. pero vimos as bases do Xuventude Crea, na sección de teatro, e tiña que ter unha duración mínima de 45 minutos. Claro. Tivemos que ampliar a 45 para poder presentarnos, entón empezamos aí a meter escenas, alguna canción máis, tal, non sei, No, comezamos a meter flashbacks. Ai, é verdad, sí. que moi guai ese A ver, son, se iso sí. funciona na Casa de Papel, eso ten que funcionar con nós. Entón, Só que flashback. foi antes? El Nos. huevo ou la gallina? Vosotros. Nos. Esto foi Copiaron, non sei que de un dos verdad. da Casa de Papel, que non o viches que estaba ali na representación do o galego. Garufa. Estaba no Garufa o Quen día. estaba O no día que Garufa? representastes na Garufa estaba o guionista da Casa de Papel. Pois entón. Casualidade? Non lo No, creo. Eu digo, hablo máis a lo que veo, non hablo máis. Claro, obras que, o sea, é un selo moi propio. Vos como o vedes, o sea, como vos autodefinides nese aspecto, non? A nivel de ese tipo de linguaxe que tedes, porque para a xente que este escoitando isto e nunca vira nada voso, que igual nin vos coñece, dicir que entre outras cousas, o que facedes ata o de agora defínese porque, por un lado, a escenografía é moi reducida, moi minimalista, o sea, ides ao mínimo. Se cadra, probablemente, é nas que limpan onde máis cacharrada tedes. Sí. Está ben como lle chamas, cacharrada. Efectivamente. Sí. Claro, probablemente sexa. Pero sempre tirades do minimalismo. Algo que me sorprende moito de vos é como vos dá a cabeciña, porque sodes capaces de pensar en escenografías que sexan casi desmontables, casi ao mínimo, hasta para poder levar nun avión. Sí. Que remedio, se non, imagínate, viaxando en barco. A Non ver. sei cantos días. A ver, o máis cómodo era Pampán e botamos moito de menos, porque podíamos ir nun Clio, nun Saxo, en coches pequenísimos, e só levábamos unha maleta, porque eso, era unha bandeira e unha cinta de papel. E o E agora xa nos está Pero pesando, creo que empezamos Sí. con algo máis grande, non? En Pampán, sí. Comezamos botando por fora, sempre. Sí. Cando Sí. empezamos un proceso. E despois empezamos como a quitar. A ver, isto imprescindible. Entón imos, non? Sí. Imos eliminando. E daste de conta de que un montón de cousas que facías con escenografía que se poden facer con ese mínimo que tes. Non sei, ao principio, por exemplo, nas que limpan, non sei se vos lembrades que tiñamos micros. E logo, claro, iso se pode Micros. facer... Non sei, porque queríamos facer aí... Sí, cousas. vai ser Probar cousas. Creamos... Pero alto, micros. Pes de No, micro con pes de micrófonos. con micro. No, pero era algo escénico ou iba desde meter Con tamén uso. tecnoloxía? No, sí, Non sí, íase con meter son. na Guau, que escena. ganas de complicarvos a vida. Claro, ter unha Efectivamente, persoa, unha claro. técnica de son e ter todo. Claro. Un deseño de son e todo, sí. Co gusto que se queda un Ailén tocando nun cubo de fregar, Verdad. cunhas escobillas, Sí. que ir ao simple, que ojalá poder vir así aos concertos, tamén cho digo, porque aforrabas moito cacharro. Pero sí que a intención é como menos es máis. Claro, a cousa é que quitamos os micros e como isto se pode facer coa escoba, isto se pode facer coa escobiña, o sea, Claro. que a maioría das veces non fai falla tanta cousa. É verdad. Pero vos considerades que sempre tivestes así esta conciencia xa dende o inicio, non? De ir ao minimalismo, por dicirlo de alguna maneira, e de alguna forma como sustituir eso que non hai a grande a francesa a nivel visible por outras cousas, o sea, facer das necesidades virtude. Sí, Sí, supoño que foi primeiro unha cousa de precariedade, de estamos comezando, realmente non temos cartos, Claro. somos persoas piso, que acabamos de sair de estudar ou estamos estudando, non temos ao mellor pois os recursos económicos, entón facer o que dis ti, non, desta, pois eso, de non ter cartos, pois unha virtude ou polo menos unha seña de unha linguaxe. Porque vos empezastes, bueno,
probando, tal, non sei que, imagino que estaríades un pouco pues, como a todo o mundo, a ver por onde voi en la vida, non? Fixestes eso, o Xuventude Crea, gañastes aquel ano, non lembro que ano foi. 2013. Wow. Estamos celebrando os 10 anos da compañía. Bueno, eu tamén, tío, non podes, Empezaste no 2013. tío, que eu estou cumplindo 10 anos, En serio? Pois parece que tes máis. Moi madura. Areta, te voy a apagar el micro. Apaga ya un micro, por favor. Vale. Sí, o sea, qué fuerte. O sea, empezaron... Juan, que empezamos xuntas. Xuntas, pero non revueltas. O proxecto, que fuerte. Gañastedes ese ano Xuventude Crea e a partir de aí, non sei, un pouco así... A ver, non vamos a estar aquí ano por ano, pero un pouco de como en resumo, como vivides ou como foi para vos esa evolución, non? Pois, non sei. A ver, comezamos en bares. Comezamos en bares, asociacións, eu lembrome de actuar en Vigo, non sei, no Galo do Vento, que o escenario desmontábase por todos lados. Ostra. Non, era como unha xincana para actuar aí. Entón, a verdade que eu creo que nos curtiu bastante, non? E que nos obrigou a demandar moito a atención do público, non? Como a estar aí, non? Reclamando atención. Pelexando ca cafeteira da barra. E despois, eu creo que foi un pouco para nós, foi como principio, foi como que non foi buscado, non? Que foron aparecendo as cousas. Sí, foronse dando pois opcións, non, de pois iso de presentarnos á Feira de Galicia, ao Galicia Escena Pro, co espectáculo, e xusto pois coincidiron cousas, non, que alguén que xa vira o noso traballo e gustáralle, pois que como que estiveran nunha comisión, o sea, deronse cousas que foron un sorte en moitos aspectos, ademais de ter pois un traballo detrás, obviamente. Claro, foron sorte, pero que estabades vos aí sachando e peneirando. Claro, non, o traballo estaba feito, realmente o espectáculo estaba, pero ás veces hai moita xente que o mellor ten obras ou está intentando facer cousas e ás veces, pois mira, se non consegues entrar en non sei onde de non sei que, pois non consegues que a xente vexa o teu traballo e ao final é difícil realmente. Sí. Entón, neso nós tivemos, pois eu penso que tivemos sorte, ademais do traballo que hai detrás. É que, por exemplo, na música hai como ese pensamento, non, de a ver se pasa algo que, non, é como que a xente a ver se pasa algo que, non, ti fas unha canción tal e a ver si la escucha alguén que, ou a ver si se viraliza, sabes, é como que estás sempre esperando a eso, hasta que é como que, a ver se consigo que alguén me leve, alguén que me consiga bolos, alguén que non sei que. Claro, no teatro eso como se vive? Porque é distinto, son outros mecanismos. Eu creo que é parecido tamén, moita xente sí que buscas que te vexa alguén influinte ou e logo tamén que che consiga bolos. No noso caso sí que foi unha cousa nosa de moito traballo, de feito a distribución en Galicia fai na Areta e de sachar moitísimo e ir coñecendo, crear relacións e demais. E logo, a ver, o noso traballo tivemos a sorte de que gusta moito, é moi popular, entón iso facilita as cousas. Claro. Claro, se faz unha linguaxe máis contemporánea, pois é moito máis difícil ter moitos bolos, ter moito público. Claro, iso. A ver, na música pasa igual, non é o mismo, pois, eu que sei, algo do mainstream ou eu que sei, ou unha canción pop que todo o mundo poida escoitar que se cadra algo pois eso, máis do decafónico ou así, que igual a xente a priori non entende tanto e ten moita máis dificultade para moverse. Claro. As cousas como son. Como sentides ou como entendedes vos esa conexión co público? Pois, non sei se entendemos moito. E quero dicir, non entendemos nada. É que igual é o público, a xente que nos ve, que non pode falar máis
diso, porque a verdade é que Entra unha chamada, Manoli nos está llamando, me encanta. Sí, está chamando María José. Hola, María José. Me encanta lo que haces, niña. Gracias, María José. Molaba, verdad? Ainda non, este podcast ainda non chegou aí, pero chegará. Podedes deixar, bueno, non sei se abrir este melón, pero bueno, vou non abrir. En Spotify podense deixar comentarios nos podcast. Si queredes deixar comentarios positivos, deixados que queirades. Se queredes deixar comentarios negativos, para que vas gastar tempo da túa vida en amargarme a vida? Constructivos. Constructivos, Sí, vale. constructivos. Sí. Eu contestareiche, ben e faino ti. Constructivo, é broma. Bueno, que me desvío do tema. Non, refírome a un pouco de, jova, si notades ese cariño, jova, esa cercanía do público, ese feito de que moitas cousas que facedes axudan a outra xente. Sí que se nota o cariño, notase moitísimo. Sí. Recibimos moitísimo cariño. De feito, sí que o dicimos a veces de jova, que estamos constantemente recibindo boa vibra da xente, apertas, palabras bonitas. Sí que nos se supón que damos dentro do escenario, pero que recibimos o triple diso. Sí. E logo non sei se axudamos ou non, pero eu sí que noto que a xente polo menos sí que o percibe dese xeito, non? Por exemplo, agora con As que limpan moitísimas veces nos agradecen de que, bueno, pois que dende o escenario tamén se escoite un pouco a súa voz a través de nós, non? Entón... Sí, eu estaba me lembrando de, bueno, unha compañera de profesión que foi a vernos coa familia a Mostra de Ribadavia con As que limpan e que nos escribiu dicindo que a miña nai estivo, non, moitos anos traballando na limpeza. Choramos toda a familia, marchamos chorando, todas moi removidas, tal. A verdade que é moi emocionante. Vivimos isto, sobre todo creo que con Elisa Marcela e con As que limpan. Sí. Eu creo que aí tamén para nós, eu penso que foi un pouco de un clic, non? De como afrontar os proxectos, non? Falando de, pois sí, de temas que igual consideramos que non se falan o suficiente ou que deberíamos poñer sobre as tábuas porque falan de persoas ou de temáticas que están invisibilizadas, coas que podemos falar de xustiza social, non sei. Creo que cambiamos un pouquiño tamén aí, demos un paso adiante, non? Eu supoño que tamén o tema do humor, non, de facer comedia é moi importante, pois para que sexa máis popular, que é unha cousa que para nós é importante, que chega a máis xente. Sí. E tamén esta cousa de que coa comedia, coa risa, non, como que nos abrandamos un pouco, pero despois pois sí que estamos tamén abordando cousas que son serias, estamos reivindicando e estamos pois iso, poñendo sobre as tábuas injustizas, non, que ao final son sociais que están na xente e a xente identifícase, pois tamén hai emoción, non? Eu debo decir como audiencia, non, como persoa que viu as obras, pero concretamente agora que falamos das que limpan, que é algo que, ainda que ti sexas empática e vayas pola vida fixándote en certas cousas, hai cousas como en todo o que se trata nas que limpan que están moi invisibilizadas e que se nota que non é un mero guión de pois vou falar sobre isto, vou facer crítica, tacatá, senón que hai un nivel de investigación que se nota que falastes con moita xente que vos metestes ben nesa pel para falar de certas problemáticas, pois como por exemplo todas as doenzas, non, ou como pasa factura a nivel físico, non, ese tipo de traballos e o que supón, non, para esas persoas que é algo no que eu, por moi empática que sexa, os trapos, estás ali na obra e dis, tío, joder, nunca pensei nesto. Ás veces vivimos tan encerradas no noso día a día, no noso traballo, parece que só nos dói a nós as nosas cousas, sabes? E que o resto é super liviano e tal. E eu debo decir que eso, que dá igual o empática que sexas, que hai moitas cousas que pasas por alto e eu agradezo. E aquí gustaríame abrir un melón. A ver vos que perspectiva tedes, pero é algo que eu non quero sacar conclusións, pero levo apreciando moito tempo e digo, non pode ser casualidade. Eu sinto, a nivel personal, o que a mí me teña pasado, que parece que hai xente que non lle entra na cabeza que se pode abordar a crítica dende o humor. É dicir, que ti para ser crítico e reivindicativo tens que estar todo o rato así, falando a xente así e E no momento no que estás facendo unha coña ou poñendo un sorriso ou incluso sendo amable, pero tirando da corda,
pero dende o, sabes, dende o ben, non dende non dende o golpe, sabes? Sino dende o ben, dende o quero que te sintas ben e despois quero expoñerche que isto non mola, sabes? Non é quero vir cun pau e darche na cabeza. Sabes? É dicir, entendo que vos, no que facedes vos, que ao final tamén hai esta cousa, non? No tema de interpretar que é drama ou comedia, sabes? Parece que todo é ou drama ou comedia, parece que non pode haber unha mistura de ambos e tal. Claro, no voso é máis lícito, fan comedia, fan drama, non sei canto. Pero polo menos eu sí que noto, de as veces de pois en redes sociais, pois eu que sei, facer unha coña así, pum, perder seguidores ou cosas así, que eu dicir, pois non, unha non pode ser graciosa, non? Non pode ser graciosa. Pois como vedes eso? É paranoia miña ou que? Eu penso que, polo menos aquí, agora falas, que se utiliza moitísimo en Galicia isto de dicir as cousas a través do humor, pero dicir o que che quero dicir, non? Eu creo que é un do mecanismo... humor ou da retranca? Da retranca, pero tamén ten humor, non é un mecanismo para dicirche algo que é un pouco, que pode ser un pouco embarazoso, pero cho digo con humor, a ti séntache mellor, a min séntame mellor dicilo. Non, aquí utilízase moito. Eu creo que é bastante sabio. Sí, pero estaba pensando que, claro, cando ti queres facer unha denuncia, por exemplo, nun escenario, claro, se o dis directamente, case que é unha especie de discurso, meeting, algo así, pareceme moito máis plano que o procesado, vou dicir, que tes que facer para facelo a través da comedia. Porque hai que seguir un proceso, non, para transformalo, para que chegue dende outro lugar, non tan directo, que me parece máis agresivo. Creo que a comedia está moito máis preto da poesía. Que, efectivamente. Sí. Creo que utiliza ferramentas estilísticas que están moito máis preto pois, dunha cousa poética. Sí. Sí, é que gústame esa reflexión, porque eu levo un tempo tendo a sensación de que a retranca está en perigo de extinción. Porque, de verdad, é que hai xente que non está pillando a retranca e a ironía. E eu digo, isto non é unha cuestión xa cultural, é que xa me estou dando de bruces con xente que non pilla unha metáfora. E eu digo, aquí nesta sociedade o que falta é poesía, urgente, en vena, sabes? Entón, quero decir, entiéndaseme. E a sensación que teño é esa, porque cando ti queres facer unha reflexión ou que che gustaría que a xente vai a casa reflexionando, joa, canta xente non coñecemos que di, mira, a mí non me toles a cabeza, eu se vou ver unha obra de teatro ou vou ver un concerto tal, quero desconectar, non quero tal. Entón, claro, se ti de entrada, que a ver, que eu tamén te digo, o sea, creo que ten que haber todo e eu son a primeira que consume todo, pero é verdad que hai unha parte do público que de entrada que fuxe, como que fuxe desas cousas, sabes, van fuxindo desas cousas. Entón, ás veces o humor é unha boa plataforma para chegar a esa xente que de entrada está fuxindo de reflexionar constantemente. Ai, a mí non me fagas pensar en cousas, a mí non me fagas pensar en cousas que eu só quero desconectar. Sí que mejoraba que haxa como ese cliché que parece que se o faz dende o humor non te lo estás tomando en serio. Sí, pasa moito tamén a nivel teatral, non? Como a xente que fai pois obras dramáticas, uns dramas, e xente de verdade, fai teatro de verdade, non? E nos que facemos comedia, como que a comedia moitas veces está denostada, como se non estiveramos a tratar temas serios, e mira, pois iso é é unha maneira, a comedia é unha maneira totalmente válida, é moi seria, é super seria, é moi rigorosa, nos para iso, para falar das que limpan. Tivemos un proceso de investigación super longo, tivemos que facer entrevistas, pois ler varios libros, ver series, documentarnos, e ao final pois é un proceso super serio. Pero que no final, pois sí, é unha comedia, porque para nós é importante facelo a través da comedia. Pero sí que digo que non se quedan con que é unha comedia sen máis. Normalmente sí que a xente sempre nos di como que pillan toda a crítica, que empatizan moitísimo máis, o sea que non se queda aí en que risas botei. Sí, claro, é que aí onde está. Sí. Tamén eu creo que intentamos facer os espectáculos como con distintas capas, non, de profundidade, e despois ti podes coller e ver esa escena na que as dúas actrices están peleando e dando golpes, non? Podes rir con iso, porque non é o que che fai gracia, pero igual es debaixo unha capa ou outra capa, entón nos intentamos como crealo así, como unha cebola, non? O espectáculo, e despois a xente, pois xa a interpretación depende de cada quen, non? Ademais que temos ás veces como un humor máis ácido ou máis crítico e ás veces máis básico. De feito, en Elisa Marcela nos escribiran criticando un montón de porque facedes ese chiste fácil que é o do Titanic, non?
E claro que hai chistes fáciles tamén, pero tamén ten de é que hai malo. que facer unha variación. Claro. Claro que para nós era como cantas películas coñeces con imaxes tan icónicas como a Claro. do Titanic con dúas mulleres namoradas. Claro. Entón fixemos o Titanic porque nos parecía como a escena de amor, non? E que a alguén se lle quedara na cabeza cando vira Titanic a imaxe de Elisa Marcela era como, sabes, trolear o inimigo. Pero ademais que a nivel argumental, no momento no que facedes o Titanic, ademais está despoñendo un contexto de que se está indo nun barco, de que, Sí, sabes, claro, quero dicir, é que non é un rollo de que no medio da obra é vándose unha moto e se cae del medio, No, claro, claro. bueno, pues o chiste fácil. Bueno, pues mira, é que, sabes que sempre ten que haber alguén, sabes, de la cumbiera intelectual de turno que te ven a decir, es que yo Kant en el dice no sé qué, vale, bien, sabemos que Pero que está ben, Gracias. que non hai que sí, gustarlle a sí, todo o sí. mundo. Efectivamente. É que o que digo eu, libertad, Ayuso dio mesmo. Cuidado con esas palabras. Borne, Ayuso, no, Feijóo, refírome, saliron libertade, así. non che mola, non escoites, xa está. É que non Sabes? pasa Bueno, no nada. noso caso é non volvas. Ora xa biches, ora xa pringaches. Pero que non pasa nada, ten Claro. que haber de todo. sabes? Efectivamente. Se lle gustáramos a todo o mundo, teríamos un problema nesta sociedade. Non pasa nada sería- mentras non te censuren. Aí xa É podemos... lógico. Aí xa Obviamente. pasan cousas. Obviamente. Pim, pim. Madre mía. No, é que esta cousa... Esta cousa candente, hai que falar das cousas porque... A ver, é que non sabe, é que a ver, ollo, estamos grabando isto. Ollo piollo. Non sei exactamente cando se vai emitir, igual se teño a maleta feita, estamos. Igual estamos en Buenos Igual Aires. xa emigramos, non pasa Sí, nada. igual viste, estamos en Buenos Aires con Elisa e Marcela. Non o sei, quero dicir, non vou tardar moito en emitir isto, pero igual cando se emite non sabemos que pasa. O sea, igual pasaron cousas e non o sabemos. Ai, Sabes? o gallá. Igual. Entón, quero decir, non sei. A ver, Pero a mí o de censurar parece unha cousa casposísima. Porque Sí. xa levan siglos e siglos con esa técnica e non lles funcionou. Ao Mira. final, o discurso crítico sempre está aí. como di a Garota Now nunha canción que é unha canción que nace dun poema, non? É a canción di poden decretar o fin da arte, non? É di unha che de cousas, ao final di poden mandar calarte, non sei que, poden decretar o fin da arte e a gente faz unha canción sobre iso. É dicir, a mi mañá dime, non podes cantar, eu estou facendo unha canción dicindo, ai, non podo cantar, é que, é dicir, a xente que nos intente calar, ou que teña eso na cabeza, que sepa que lonxe de calarnos, aínda nos desperta máis as ganas de seguir creando e batallando. É que incluso ás veces estás na casa dicindo que ganas de rascarme a barriga, basta que chegues tipo a decirme non fagas máis, pois eu digo, pois agora é cando se me pasan as ganas de rascarme a barriga e me voy a poner en acción a enfrentarme a todo isto. Sí. A ver, non sei se queredes abrir o melón. Cale, home. O melón de Canarias. O melón de Canarias. Jesús, ese melón. Si non lo queréis, abrimos outro melón. Abrímoslo. A sandía. Plátano. Abre o que queiras. É un plátano, claro, un plátano. O plátano de Canarias, a ver. Abre. Abre o ti. A ver, Contextualiza. vamos a contextualizar. Que despois volveremos a isto. Estas mulleres viaxan e non pouco, vale? Retomaremos isto. Viaxan e non pouco. E viaxan por terra, mar non sei, pero aire sí. Recentemente estiveron onde foi exactamente nas illas Canarias, no archipiélago. Na illa de Gran Canaria. Gran Vale. Canaria, sí. Porque foron ali bueno, fostes a máis dunha, non sei, que era, que Eran ibades? dúas funcións dentro dun funcións. festival, unha para institutos e outra para público xeral. Vale, pois eso, iban facer eso, pois unha función para instituto e outra para público xeral. Vale, chegan ali, montan todo, tal. Chega a función para instituto. Que sucede? Eran varios institutos. Sí. 600 persoas. Alumnado. Chan, continúa. Apáganse as luces. Chan, chan. E entón, en canto se apagan as luces, empezas a escoitar un balbordo en plan... máis ou menos. Pero de 600 persoas. De 600 persoas. Eu entrei para dentro a barrer, en plan, bueno, a ver Pa se dentro esta do xente, escenario. o sea, para o escenario,
Porque se ahora calma. comeza con casi escuridade E e non é empeza- barrendo, sí. basicamente, sí. E empeza como a xurdir un pouco a luz, moi pouco a pouco. Eu estaba barrendo, bueno, ese balbordo aí sucedendo, Acenderon todos os teléfonos, bueno, as linternas dos linternas. teléfonos móviles. empezaron a apuntar cara ao escenario e empezaron... No medio había como Había berros. que non se identificaban, identificamos un porque sonou moi alto, que era limpia puta. Nos foi como... Claro, cada unha na Cada súa unha esquina, barrendo. ¿no? Barrendo. Cada un no seu sitio, sí. Dicindo, e a obra E que casi aínda non facemos? empezou. Claro. O sea, Se isto no comezo, mima, que pasa despois? E logo non houbo momento doado nesa función. Foi como... Houbo escenas nas que o barullo estaba tan alto de berros, de... Non, silbidos, de todo, que era imposible. Eu creo que houbo escenas nas que non escoitaron nada. No. Nada. E nos decidimos tampouco loitar contra iso e facer a escena pois a volume Normal. normal. Nos seguíamos e... Houbo máis insultos, houbo máis veces que nos berraron puta, Outro tipo de berros. Sí, boureos, bueno, sí, sí. cousas de todo tipo. Iso foi o que pasou. Entradas e saídas de grupos de alumnado dando portazos, berrando, pa diante, pa atrás. E nos, xa fixemos moitas funcións escolares e sempre hai como, bueno, un pouco de, non? De nerviosismo, imos Sí, a ver, chamar. non? todos sabemos que cando traballas, pois, de cara a eso, cousas de alumnado, ou vas a un instituto ou así, pois que, hai alumnado que é pois, máis tranquiliño, outros que son máis revoltosos, e pois sempre se dá a mítica de que, pois igual a clase máis ou menos é estándar de comportamento, hai 2 ou 3 que son máis rebeldes, Sí, eso de toda a sí. vida. Pero hai cousas e cousas. Claro, aquí a sabes? cousa desmadrouse moito. Sí, moito. E claro, eran 600 persoas, por momentos a gran maioría delas berrando. E foi imposible, foi durísimo. E nada, foi cando falamos sobre iso despois nas redes e a reacción... Duración do espectáculo. 90 minutos. 90 minutos, o sea, o que dura, señoras, un partido de fútbol. Imaginade, si xa ás veces cando estás vendo Sí, vou facer esta comparativa porque hai xente que só lo entende así. Si cando estás nun partido de fútbol e lle pitan ao árbitro pois porque a xente non está de acordo cunha decisión ou así, e iso é molesto, sabes? Ti imaginas estar 90 minutos ca peña neste plan hostil, sabes? Veña, cando ainda por riba estou unha obra de teatro, porque mira, cando é un concerto, dentro do desagradable que é, pois o técnico de son ainda pode ser majo e dicirle, doulle o volumen cera e que queden sordos no medio desto. Pero, ostra, en que momento chegamos ata aquí? Porque eu pensando, vai, isto coas que limpan, entón si aquí vos chamaban o que vos chamaron, e con Elisa Marcela xa non quero pensar, e algún daballe un ictus. Bolleras aí de no medio merda, ou a saber. É que a saber. Outro insulto. Claro, O caso é que posiblemente parte das nais dese alumnado sexan Kelly, sexan camareras de piso, que é do que falamos no espectáculo. efectivamente, porque ademais estamos nun dos sitios máis turísticos. Sí, era unha zona moi turística e claro, se as súas nais non se dedicaban a limpar hotéis, dedicábanse a limpar apartamentos turísticos, pois senón seguramente limpen na súa casa tamén, porque a maioría das mulleres limpan máis que os seus maridos, non? Entón, pois, ese supoño que é o respeto que lle teñen tamén as súas nais. Realmente foi como moi desagradable, moi desagradable. Claro, que ademais falamos dun contexto que tampouco había nadie por riba diso poñendo ningún tipo de control. No. Non. Non. E vos, nalgún momento vos plantexastes dicir, veña, tío, ata aquí. Apaga e vámonos. É que a cousa que nós unha vez entramos en escena, estamos as tres todo o tempo, non temos como un momento mellor de comentar entre as tres, mira, paramos a función. Entón como que unhas por outras non chegamos a tomar esa decisión. A día de hoxe, coa experiencia que temos, penso que xa pararíamos. Por lo menos dicir, basta. Igual tiñades que ter unha contrasinal como cando É hai. que pensa que nunca nos pasou algo Nunca así, nos pasara. Claro, é ¿no? que eso é moi Entón, triste. quen vai Bueno, a ver, pensar? quero decir que eso non está mal telo, independentemente de que, por exemplo, neste caso foi unha situación hostil,
pero podía ser outra cousa, eu que sei, que unha lle está dando Un ataque. que sei, no corazón. non sei, é que eso xa é outra cousa, sabes, que eu digo, como farán estas... Bueno, que eu non digo nada, que nos conciertos se alguén lle dá un retortijón tampouco temos nada a pensar. Ese caso xa o vivimos. Eu imagino que se eso se dá, desaparecerá a persona en cuestión e ya volverá a aparecer. Pero mira, iso xa nos pasou, Sí. O retortijón. O Máis que un retortijón. Máis que un retortijón. É que fixestes. Pois dicir unha palabra máxica. Dixen unha palabra máxica e corrín. Pero tiñas unha palabra máxica. Non a tiña, pero a pillamos. Wow, é que fixestes. Pois seguir, Areta nos dixo... A ver, nós sempre de broma dicíamos que teño que ir ao notario, non? Cando tes que ir ao baño, a descomer, non? A descomer. Non me lo podo creer. A falar cun programador. Perdón, isto foi na obra Sí, durante as que limpan. nas que limpan, o sea, actualidade rotunda. Eu pasei media obra suando. Frío, calor, ui, non aguanto, non chego ao final. Entón, cheguei e aguantei ata unha escena que dixen, bueno, creo que aquí poden zafarse en min. Entón dixen, mirei pa Noelia, dinlle a carpeta, aunque tiña na man, e dixenlle, vou buscar un notario. Eu mireina, estás en serio, como coa mirada, ela me dixo coa mirada, sí, marcha. E marchei como tranquilamente polo escenario, pero claro, en canto desaparecín, baixei esas escaleiras correndo. Canto dura a escena aproximadamente? Deuche tempo? Sí, deulle tempo, ainda chegou... Ainda cheguei para rematar. Perdón, de que que rematara. escena era? Necesito A saberlo. das votacións. Entón... Unha asamblea. asamblea. Ah, que era Ai. porque sí, eu sí, Que o eu público tal. vota, Sí. pois aí. Ah, pois Entón, esas, daba sí, xogo. porque podedes incluso alargar un Foron pouco sí, creo máis. non estaba ali, sabes? Estaba noutra cousa, pero que creo guai, quero decir que moi ben, Are, un aplauso. Isto merece un María Casares, por lo menos, tía. Que fuerte, que non paro Teño de ata aprender de partes vos. de amnesia dese momento, Bueno, de como baixei e subí as escaleiras, eso non me lembro O ben. sea, ti subiches un polo aire, vin polo vento. Mima. E Dios, logo como- cheguei e dixenlle a elas, non atopei o notario. Oiches, e a peña pensando, isto seguro que ten conexión con algo cosa que vai pasar. Isto ten un despois. significado moi importante. Buah, que Pois, bo do notario, Imagina, algún día esas persoas que foron a esa obra, que non vamos dicir onde foi, para non dar tantas pistas, eu que sei, atopareime unha persona que foi ese día, viches esta obra, ai que guai, non sei que, ai tía, non me paro de sacar da cabeza, o sea, o do notario, que quererá decir o do Eu notario? non entendí moi ben ese momento. Porque Vale. nunca saen de escena e xusto aí saíron, o sea, tiña que ser... Acábame de subir a audiencia do podcast. É que falar de caca é unha É que cousa. falar de diarrea. É o Nós ABC. Nós falando aquí de juventud que non sabe respetar, no. Caca. Que iba a dicir eu? Precisamente vos sodes, o sea, viaxades moitísimo. Moito. Moito. Como é eso, tío? Porque aí onde vou eu, gustaríame falar un pouco deso, dende, a ver, non vamos a empezar aquí a sacar cousas igual, pues, eu que sei, ai, drama, pero sí que ás veces a peña di, bueno, a mítica, es que non paras, é que non parades, Sí, sí, sí. Hai Temos que vermos empezar a vai, normalizar que descansar está ben. Claro, é que eso por un lado, pero ese rollo de, claro, que non paras porque estás facendo moitas cousas, non? Claro. Claro, é que en vexa de repente, outubro, actualizamos carteleira, aparecen 394 datas, cada unha, además que eu digo, quen organiza isto, Paqui? Porque hoy en Valencia, mañana en el País Vasco, pasado mañana en Andalucía. Bueno, pues así xa vale a pena contratar un helicóptero. Non temos dobles, Non tedes dobles, o sea, nin helicóptero, nin aviones Avión privado privados. tampouco. Non, como Rosalía. Claro, entón, claro, eu vexo eso e digo, claro, a peña por un lado dirá, bueno, es que isto es las rockstar. Cal é a realidade isto? O sea, a ver, o que queirades contar, pero un pouco transmitirlle a xente que é o real detrás desto, que non é así, é bonito, pero é duro. Sí. Pois A sí. realidade son moitas horas de furgoneta viaxando, que conducimos nós mesmas, obviamente, porque non temos unha conductora que veña con nós. Porque non queredes. Porque xa se vos ofreceu unha e non a contratades, pero bueno. Bueno, claro, eso é un salario máis. É unha boca máis que alimentar. Bueno.
polas risas, como día outro. Sí, para promocionarte. Para promocionarme. É unha furgoneta ali encerrada. Non me estoy promocionando mucho. Basicamente iso, cada vez que hai unha función fora, temos que viaxar o día anterior, facer a función e o día seguinte volver. Cando enlazamos, pois imos enlazando os sitios, pero claro, cada día en un sitio, entón temos que chegar pola mañá ao teatro, montar, facer a función, desmontar, ir pro hotel, dormir, viaxar o día seguinte pola mañá, ir a outro sitio e volver a empezar esa dinámica. É moi canso. E logo hai moita oficina e moitas cousas, pois... Porque previas. vou vos contar unha cousa, non sei se o sabedes, pero hai xente que pensa que cando faz un concerto, unha obra de teatro, se o concerto é ás 8 ou a obra é ás 8, ti chegas ali tranquilamente, entras pola porta ás 8 menos 5, xa vestido, o sea, faz así, cling, e apareces vestida, saes aí, actúas ti, e despois vas para un camarín onde tes unha caixa de bombóns, unhas fresas e un ramo de rosas. Encántame. Sabes? E ti ali, ai, ca toalla, ai, que cansada estou, vou firmar autógrafos. E sales ali, firmar autógrafos, e logo vas a cenar unha mariscada e vas dormir nun hotel 5 estrellas. E así hasta el día siguiente. Hai xente que pensa que realmente, pues, os que vivimos na farándula... Acabas de describir a nosa vida, É así. A ver, dentro desta hipérbole que acabo de facer, señoras, existe, pero non é a realidade. Non é a nosa. Claro, é que un espectáculo da panadería supón xa pola mañá peña ir montar ali todo. Claro. Botar todo o día no iba a dicir no gimnasio. É o noso gimnasio. As cousas, dou fe que teño ido algunha vez a botarlle un cable a estas mulleres e é un gimnasio como outro cualquiera, sabes? Crossfit. No O crossfit tiene, que está de nada moda. que envidiarle a ningún gimnasio, sinceramente. Andas para arriba, para baixo. Espera un momento. Ti chegaches a coser unha sotana. No, non a cosin eu. A No, cosina unha parte que había que subir. Pero claro, que había que son- subir o baixo dunha sotana. Porque, pero eso E foi teño unha foto túa facendo iso. para a obra de... Buah, mira Para que un eu- roteiro que fixemos na Alicia e Coruña. Marcela toman as rúas, non? No, non era unha sotana, tío, non era unha alba, porque era como que o cura que iba... que estaba facendo a misa diante da igrexa de San Xurxo. Non sei, mira, eu só sei que eu unha semana estiven facendo produción que tiven que conseguir cousas, incluso que ás veces eu dicía, pero estas tías que me están pidiendo, tío, porque para min coser algo non... A ver, ollo, non soy maestra de la costura, un apaño fajo, cho. Ben cosido para ir a unha gala dos María Casares e que non quedes desnuda, non cho podo prometer. Eso non cho podo prometer. Pero un apaño fago, cho, porque hai que facer de todo nesta vida e saber aí un tecle, sí. Pero eu lembro que eso era unha lista de cousas enorme que, claro, despois diste, como se consiguen as cousas? Non é maná que cae do ceo, é a base, pois, precisamente, de sachar, de ser cuidadosas co traballo, de ser tiquismiquis. Sodes unhas tiquismiquis. Sí. Pero como tamén o son, pois vaya por Dios. E cousas así de parecía unha gincana, sabes? De Era. consigue a imaxe consigue a portada da noticia de Elisa Marcela de La Voz de Galicia de non sei canto que chamei a Voz de Galicia para conseguila. O sea, imprime a que pareza que nos... Bueno. Que non me estou queixando, Que non me estou queixando. Para que a outra Parecía. persoa lle pedimos un touro con banderillas coa bandeira de España, A que Se cuida. persona? A outra persoa. Ai, é verdad, que eso Para un foi para vídeo. outra cousa. A ver, Sí. Sí. As nosas fantasías. Sí. Madre mía, sí. É que é moi duro traballar coa panadería. Damnificadas por a panadería. Entón, vamos a ver, vos, eso, que pasa... O sea, vale, viaxades moito, pasades pero precisamente, pois eu, por exemplo, eu teño un concerto así de cando en cando, aí lá podes dar fe que comigo tocas de cando en cando, non tanto como nos gustaría, pero bueno, se non nos contratan máis, ellos se lo pierden. E vémonos de cando en cando, pero que vos é 24/7 casi, como quen di. Entón, home, xa pode ser boa a relación. Quero dicir, pode ser boa, tamén pode ser mala e que saibades Ser profesionais. leválo adiante, pero ao final, Disimular. quero dicir, eu aquí vixo unha convivencia, ao final é unha convivencia, joder, sodes máis que, quero dicir, sodes unha familia ao fin e ao cabo.
Eu aquí facendo afirmacións categóricas. Ou como Sí, Juan sí. Carlos e Sofía, non? Que eran grandes profesionais. Aí, grandes profesionales. A ver. Efectivamente. No, é pero mellor levarse ben porque senón sí que sería unha tortura. No, eu creo que ter o bo rollo é super necesario porque eu paso bastante máis con tempo con vos que con calquera que non se sabes vos. E de feito, é que claro, cando en tempos de xira, o mellor estamos na casa martes e mércores. E un como mínimo ten que ser de oficina. O sea, eu teño a miña gata cabreadísima. Así que sí, o sea, nos temos que levar guai. Eu creo que máis ou menos o conseguimos. Sí, pero sí que non é como outro traballo. Quero decir, como un traballo nunha oficina ou como un traballo no que tes o teu horario. Ao final, estás moito fora da casa e compartes todo o tempo. E compartes días bons e días malos, digo tamén da vida persoal. Entón, ao final, pois bueno, haise que levar ben, pero tamén que nos temos que acompañar na vida. É que a min tamén me molaría, porque isto digo bolo en serio. Hai público que nos sigue. Estás ben, non é? Chamamos unha ambulancia. É que te matádela a traballar a rapaza. De verdade. Chora aí, chora. Eres actriz, chora aí un pouco. Vou chorar, vou contar un chiste. Un silencio que faga para chorar. Non queres chorar? Estaba intentando ser sutil. Pero mira, se o facemos gravo, porque isto hai que aproveitalo ao máximo. Estou soltando lágrima, pero como non hai grabación... Necesito subir a audiencia do podcast. Despois para anunciar o podcast gravo a ti chorando. Podemos Veña, falar de Rosalía e Ro Alejandro e xa sube a sí, audiencia. así. Era o que me faltaba. Despois ainda me chegou unha demanda judicial. E despois sí que vai vir ao notario. Despois sí que vas ter que ir ao notario. Máis ben. Mira, hai xente, isto dígolo en serio, hai xente que nos sigue en redes que ve así moito andamento, sabes? Entón a min tamén vido xente así a falar ao final dos concertos, a preguntar, bueno, tía, tal, que tal, non sei que. Entón, cando rascas un pouco do que é de como te ganas la vida e lle dis que sí, que a música é unha parte dos teus ingresos, pero que no meu caso non é unha parte moi pequena e e tal, quedanse flipando no sentido de hai xente que realmente pensa que, que ti, pois, por exemplo, vamos ver unha obra e din es que son atractivas e talentosas, como dirían al ao lado, non? Son atractivas e talentosas e viven desto pois, porque tienen arte e ya está. E imagínanse a vos pois, ensayando, escribindo guións, cousas mazo creativas. Que facemos. Que o facedes. Pero claro, eu, por exemplo, que na realidade é que ti pasas moito tempo facendo cousas que son logística, que son oficina, que son facturación, que son temas burocráticos, organización de traballo, organización de, pois no vosso caso, pois eso, de viaxes, de non sei que, de non sei canto, o sea, estás facendo moitísimo traballo que, home, realmente, é dicir, se non che gusta, tens que ter polo menos un umbral de estar en paz con ese traballo, de atopar unha paz con ese traballo, porque realmente é un traballo que diste, facer isto ou ver unha serie en Netflix? Ver unha serie en Netflix, moito mellor. Non, que xa non temos Netflix. Non, xa non temos Netflix, é verdad. Quitámoslo, non é que subiramos Subiu moito o prezo. Nada, E fora. máis que va a seguir subindo todo. Avariciosos. Pero claro, o asunto é ese que xente ás veces pensa, porque sería o noso Disneyland, sabes? De, ai, que bien, que Podemos actúo, dedicar tal. pues, Sí. ti só a compoñer, a cantar. Que parece E unha nos- tontería, pero imagina que eu me dedicase na parte, non falo de gañar a vida de eso, Sí, falo sí. de que a mí o meu traballo musical de MJ fose só e únicamente estar traballando nas cancións, ensayando para os concertos e dando os concertos. Sería a caña. O sea, facer a parte artística, Claro, o tempo que eu creativa. dedicase a MJ Pérez sería un tempo creativo, que ao final é duro no sentido de ás veces estás a voltas cunha canción e cando te das conta, pois igual pasou unha xornada de 10 horas ou así, sabes? E non te das conta, quero decir, non é sano igualmente, sabes? Inda que che gusto que che o que estés facendo, pero non te das conta. Pero claro, a min pasa máis veces que me vexo enfadada porque de repente teño ideas que cando vou moito tempo no coche estou lle dando a cabeza, incluso, sabes, cando podo pola rúa gravo algunha idea ou así e non teño tempo material de sentarme a cacharrear e a materializar as cousas, porque cando me sento teño que mirar non sei que dunha factura, que tal concerto non sei que, falar con fulanito, mandar un mail, non sei que, non me estou queixando, pero simplemente estou transmitindo a realidade das cousas, que cando non tes quen cho faga, telo que facer ti.
Pero ao final é unha cuestión de precariedade, porque se o sector musical neste caso pois estivera máis avanzado, pois non sei, pois os salarios, non tiveras que vivir únicamente dos bolos ou ver algún tipo de axudas, algo que as institucións apoien, pois ti ao mellor poderías pensar, bueno, pois mira, eu dedícome á parte creativa e vou ter un equipo, e vou ter unha persoa que leve a facturación, a comunicación, a logística, e ao final sería mellor o traballo, non? Porque ti poderías dedicarte ao que és, que ti és, pois, cantautora. Claro, pero mira que, o sea, insisto que non me estou queixando no sentido de, porque entón a xente diría, e ti que queres? Dedicarse á música é super complicado, entón que menos, non, que facer todo isto. Non, señora, é que eu isto fago cando saco tempo, porque eu a maiores pues, teño que buscarme o pan noutras cousas. Quero dicir, que a realidade de moita xente que estamos na cultura e na arte é que non vivimos nesto, e o tempo que lle dedicamos a isto nin sempre é todo o, como se di, o artístico que nos gustaría, que ao final é o motivo polo que seguimos carrexando esta mochila que pesa bastante, non? No voso caso, sí, no voso caso vivides desto, pero non é color de rosa. Conleva moito sacrificio tamén, claro. De feito, a nos preguntan todo o tempo, e agora en que andades? E agora que ides crear? E é como, oxalá puidéramos ter tempo para crear, porque non temos nada de tempo. O sea, as xiras ao final, entre a oficina, as viaxes e facer o bolo que dende a mañá ata a noite, nos comen absolutamente todo o tempo. Claro, eu penso, como ti comentabas, dende o lugar do público, claro, se eu penso que as actrices chegan unha horiña antes do bolo, fan o bolo e marchan, claro, é que o resto é jauja, é tempo para poder crear. Entón, claro, poderíamos estar de xira e creando, sería maravilloso. Sería o que ten que ser, pero creo que é unha cousa estrutural e do valor que se dá a cultura en xeral no... É que, de feito, os artistas na música, bueno, no teatro non sei porque non controlo, pero na música, os artistas que están aí en high level, non? Sí. Normalmente é o ano da xira ou o tempo que leva a xira, despois como un ano de ahora está co disco, ahora está ca xira, ahora está, sabes, como ese rollo pensando, mira, unha está co que pode, porque tamén mejoraba a nivel musical, que parece que cando parecía que era unha moda sacar singles, eu agora empezo a singles, porque es el volumen de trabajo que puedo tolerar ahora mismo, sabes, non me podo meter, se me meto nun disco non o saco ata dentro de outros 10 anos. Entón, claro, e é como que a xente, bueno, pero sacou un single, que é como rollo de tío, escoita o que ni siquiera o escoitaches, sabes? Entón, tamén, a ver, eu entendo que a xente moitas veces vos diga de que estás creando, en que andas, non sei que, rollo de acabo de parir esta obra, ainda teño que rodar bastante. Sí, pero penso que tamén é porque non se coñece a profesión, non se coñece que as persoas que actuamos temos tamén moito traballo detrás do que é actuar meramente. Por iso nace este podcast. Efectivamente. Canto. Bueno, estamos achegándonos xa ao final. Pero, bueno, a ver a xente como reacciona, porque se isto non ten ningunha audiencia, eu pecho, non volvo a entrevistarvos nunca máis, que isto non é unha entrevista, isto é unha conversa, que va. Pero bueno, como isto me vai disparar todas as audiencias, a xente se quere máis, que o pida de forma exagerada, explícita, que o comparta moito e que o pida, porque se o pide moito, pois igual facemos un outro, incluso vai ti saber. Claro. Home, somos tres, un por cada unha de nós. A cara que está poñendo, é que é unha pena que isto non este grabado. É que non damos pa máis. De vídeo. Que máis queres que te conte? Pode ser panadería Estás exprimindo. On the Road. Entón aí sí que ves con nós. Eu vou cun micrófono. Vale. Iso estaría moi guai. Iso gústame, sí. Te gusta la idea, verdad? Sí. Isto, cando eu empecé a vivir do podcast e de máis cosas destas, eu nunha destas vou con cámara en man, con voz de excursión, gravamos on the road a panadería. Pero tes que conducir tamén, A ver, se vou conducindo non podo ir grabando, porque la DGT non lo permite. La DGT non lo permite, non por falta yo de ganas. Pero poñemos unha desas que é tipo casco aquí. O facemos como nas series de televisión. Non
dicir a legal. marca, esta que se pon nos cascos. Sí, la que se pon. Algo, Sí, da a bicicleta. xente ve a carretera, sabes? A xente vendo a carretera, escoitando pessoas. No, claro, tens que mirar Claro. un pouco para nós. E mira para o Porque, retrovisor. vou vos contar unha cousa, dame igual, que os parece ben ou mal. Estas señoritas teñen así unha manía de malas pécoras, que é de facerse robados fotográficos en siesta. E xa teñen, bueno, Fixéronme tú un- te autopublicaste, o teu non foi un robado, dixéchesme que era un robado. Foi Que un non era un robado. pasado. Sí, pero non foi un robado propio, claro, non me puiden facer a foto Hostia, mientras estaba o día casi. que te autorrobes, doucho María Casares. Doucho María A ver, Casares. agora todo Dios inventa a realidade como quere. Totalmente. Hai que ver. Ese foi un elas robado de areta. Subiu unha foto, entón eu coñecéndovos como vos coñezo, se fora unha persona calquera eu diría, bueno, estaba ali deitada, tal, e sacarlle unha foto. Agora, sendo Noé, eu dicindo, isto yo non sei se é un posado Non, ou un preparamos robado. Todo e set. Noelia estaba finxindo que dormía. Sí, Non me lo creo. Sí, Claro, en sí, realidade sí. estaba conducindo, entón tivo que ir un momento En para atrás. contexto, na foto estaba ela chantada ali, que ademais hasta estabas Con todas dormindo las- encima das camisas da Encima das actuación de Elisa e Marcela. Un Así cheiro. despois- Pero iso é real. Logo cambiamos de furgo, pero na furgo pequena íbamos cas Madre camisas mía. e... Sí. Sí. Jo, pois, é que non, a mí ocurre-se millóns de temas para sacar, porque non é plan. Entón, non sei, para ir dando a despedida derradeira, non sei que se nos puide quedar así no tinteiro. Nos como estamos aquí na cociña, Nos dá todo e hai que ir igual. despedindo. Nos temos xa as patacas cortadas para facer unhas Perdón. tortillas. Ailén, non? Que che Pero con parece? cebola, Tócache, non? Ou Con sin cebola. cebola. Non, Son este é un con tema, cebola. este é un tema. Con ¿Quieres cebola ou sin sin cebola? cebola? Eu depende. Eiche a dar pero como cotixola, depende? Depende. De que sí. cebola? Miña nai fai unha tortilla moi boa. Sin cebola? Con cebola. Ah. Solo que se a tomo pola noite séntame mal. Xa. No, en serio, No, xa, de xa, verdad. que a cebola é... Sí. A cebola ten Científicamente, séntame como cando... Sabes cando comes gominolas antes de ir a dormir? Sí, eu empachei de gominolas. Por que estou contando non isto quixen no máis. podcast? Contanos máis. A ver, Pero empeza a adoitas entrevista para facer ti. iso? No, e que ahora é cando empezan a usar as súas artimañas. Que gominolas che gustan? As de Pois hai moito tempo que lingua. non como gominolas. Non mintas. Dios, que pregunta. Pois ahora se tivera que escoller unha... Gústame o huevo Corazóns. frito. Huevo frito. Que me parece mira, máis os horrible. corazóns estes. Os corazóns están Tío, bons. os con, corazóns, ¿no? con azúcar, sabes? Pero non me Sí, gustan con moito azúcar. as gominolas. Era, Favorita era da agora lingua. esta proba de cando tiñamos que falar todas a ver. Vale. A min gústanme as de corazón. A min gustame... min, non é para falar todas a ver, vez. sí. Bueno, pues A min as de Algunha lingua. vez a min ton as aí de as lingua Os son as miñas ladrillos, favoritas. os Regalices ladrillos, tamén con son ese as pica, miñas pica. favoritas. A regalices Bueno, están... non sei se sabedes Pero que a veces Antonio realmente que non Variações me ten gusta unha moito. canción Ah, que sí, acaba de que? sí, que ahora sí, Antonio Variações ten unha canción que é Cando falan un portugués, falan dois ou tres, nanani, nana. E mirade que vanguardista era que xa ao final da canción de repente empezan a o que vería sendo falar todos Todas xuntos a vez. no medio da Que canción, o chulada. que sería maravilloso. O sea, Maravilla. xa a panadería xa foi os xérmenes, bueno, non sei que digo. O xermolo. O xermolo. Por último, e antes de despedirnos da xente, pois nada, se lle queréis dicir algo a xente, a poder ser en argentino, con acento argentino, Ailén, para... Dale. ¿Y pero qué quieres que diga? Ah, es que me encanta cuando hablas en argentino. Me encanta. Solo porque, para decirle a las personas que nos estén oyendo, que en esta obra... Hay un personaje argentino. Realmente sos vos la que querés hablar argentino. No, porque a mí se me da fatal, ¿viste? Pero... ¿Viste? ¿Viste? Pero... Ah, solo é Lili. Ai, Estou solo é facendo un Lili. spoiler. Lili. Lili. Lili é personaxe pero facedes todas algo que me gusta que é ti Outro fas spoiler, Lili, outro ti fas Lili. spoiler. Por favor, quero 3 Lilis á vez para despedir a xente. Pues dale, Pero, boluda. boluda, Ya no sé, el tres Lili. Presidente, pero ¿Qué escúchame una presidente? cosa, ¿De qué lo estás que tenés que hablando? hacer cuando entres a la Pues, habitación es Yo creo que Ailén debería hacer una tortilla, porque Ailén hace una tortilla buenísima, algo con rico. cebolla. manifestación El otro día, ay, el corralito, ¿querés hablar? Pues hablamos del corralito, boluda. Ay. Estamos hablando a la vez. É que sinto que teño aquí, como sabes, como cando tes un poder, sabes? Ti pensas que a xente Ai, vai Dios. aturar isto? Solo unha cousa máis, por favor, Areta. Vexo a MJ moi excitada con En este trance, está personaje entrando en en trance. Estuve emocionando moito. Areta, por favor, fala como Aparicio. Ai. Sabedes que Areta lle está comendo o personaje, que na súa vida real ás veces sin darse conta. Fala así, tal que así. Tal que Tal así. que ahora se está ¿Qué riendo e quieres non pode decir? hablar. Como fala Aparicio?
Non se acorda. No es un... Espera. Está hablando Lili. No. No, en galego. Iba a decir, se acabó la manifestación, pero no está todo. Esa é Lili. Nos poñemos nerviosos. Acabóse a manifestación. Ti estaba na manifestación. E ti tamén. Tinco winky. Pois Areta, na súa vida real, está sendo comida por este personaje. Non se está dando cuenta, me Hai estoy que ter dando cuidado. cuenta ya. Pois nada, vamos a dicir adiós a xente antes de que eu me emocione Quedamos na máis. cociña. Eu agora non quero marchar. Eu tampouco. verdad. Mira, podo gravar agora hasta unha hora máis e para o divido seguinte 2 programa. capítulos, parte 1 e parte 2. Que ele nos conte a súa receita da tortilla. Buenísima. Estades en serios, estades No. en serio? Boísima. No. Boísima, pero ela non conta ese tipo de segredos. Buenísima. Non podo contarlo. No, eso cóntalo despois nun reel Vale. para facer promoción do podcast. Dixéchesme que non me pegara o micro, pero peguéme moitísimo. No, non te preocupes, de feito non te Está preocupes apagado, por non te eso. preocupes. Non te preocupes. Como que cada vez me chegaba máis. No, se houbera algo tal, eu xa te o dicía. Vale, gracias. Bueno, quero darvos as gracias, Noelia, Areta, Ailén, pola vosa xenerosidade e polo voso tempo que é escaso. Estou segura que a xente que nos que nos escoitou hoxe disfrutou este podcast tanto ou máis que a min e que a audiencia vai subir como a espuma. Entón simplemente vos convido a que vos despidades do público e lle digades o que irades a esta xente. Moi ben, moitas grazas a ti tamén por convidarnos a este canto-conto raro, non? De 3 persoas, non dunha. Nunca fixen así tanta xente. É unha arxía de conto. É o a primeira despliegue de orxía medios aquí na podcast cociña. Orgiástico. Orxístico. E convidamos a que escoitedes este podcast e, bueno, todas os episodios que teñas, non sei como se chama. Todos os chamase episodios Episodios que a anteriores. panadería non escoitaron. A mí que se pegan viaxes longas, en A vez de verdad poñer que o sí. meu Pois témolo, cando pois me mira. botades de Pero se falaches menos. con o Fran Cañotas. E falaches coa... Como se chama a futbolista? Patri... Patri de fútbol non López. sei. Patrick López. Bueno, tamén saben, unha- esta saben con como quen se Unha de chama? videoxogos. De videoxogos. estrenei outro día con Que ten un Cristina alcume, García o alcume. Mapache. Mapache. A ver? Estupenda, caeríades vos ben todas. Moi guai Pois Mapache. entón hai que facer un todas xuntas. Unha Sí, xuntanza mira, dos podcasts. Mapache sigues. nun momento do podcast falamos de ser autónomos e dixemos... Ai, non, falamos do tema becarios e dixemos que había que facer un especial becarios e eu tamén quero facer un especial autónomos. Pero como vos convido a todos os meus amigos autónomos non me chegan os micros. Grandes. Bueno, moitísimas Moitísimas grazas grazas. a todas as Graciñas. persoas que están escoitando este episodio. Se vos gustou, pídovos que o compartades e vémonos no próximo capítulo. Chao, chao. Mua. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez.